explicación, imos comezar coa mesa redonda que toca agora, porque xa vamos con algo de retraso. Entón, eu pedinlles brevidade nas súas presentacións, polo que falábamos un pouco onte, porque interesábanos que haxa despois un debate entre os participantes á mesa, entre eles, pero tamén co público, non? Entón, bueno, creo que lles mudei algunha idea inicial que xa tiñan a presentación feita, pero, bueno, unha mesa redonda, a idea un pouco que falemos tamén entre nós e con vos. Vale, tedes aí o título da mesa, Bellas paisaxes, novas paisaxes e procesos de elaboración dos actas e catálogos das mesmas, por lo tanto, un pouco a idea é centrarnos hoxe no concepto de paisaxe, por eso eu, unha das cousas que lles solicitei é que definiran un pouco, dende o punto de vista conceptual, que idea de paisaxe é a que teñen para que podamos tamén establecer o debate. E, por outra parte, cales son os instrumentos, o marco legislativo e os instrumentos normativos que temos en Galicia para un pouco xestionar esa paisaxe, non? Protexer e xestionar esa paisaxe. Non vou a determe nos seus currículums porque quitaríamos tempo do debate e, ademais, tedes todos a súa sinopse na documentación que se entregou, simplemente decir que, bueno, na mesa temos a Antonio Martínez Cortizas, que é catedrático de la Filosofía da Universidade de Santiago de Compostela, temos tamén a María Dolores Domínguez García, que é doutora en Ciencias Sociais e licenciada en Economía pola Universidade de Vigo e, ademais, é profesora de Economía na Universidade Complutense de Madrid. Pola súa parte, acompáñame tamén José Manuel López Andión, doutor en Xeografía e Historia da Universidade de Santiago de Compostela e, perdón, que teñes aquí, estamos por outro orden, Eduardo Corbella Rico, que tamén é profesor na Universidade de Santiago de Compostela, no seu caso, de Enxeñería Agroforestal da USC. É dicir, de algún xeito todos temos un pouco que ver con isto da paisaxe, como veredes, pero dende diferentes perspectivas. Ben, aínda que eu non quero demorarme porque os que falan son eles, pero sí que quería centrar un pouquiño o debate, sobre todo un pouco en relación coa parte na que estiven eu onte e poñer algunhas ideas, non? Bueno, eso que tedes aí é unha imaxe non é exactamente monte, pero sí é paisaxe, aínda que tamén temos río, temos monte, etcétera, pero acabo de usala para outra presentación que tivemos a primeira noutras xornadas na Facultade de Xeografía e Historia, na que falaba da necesidade de cambiar a mirada. E isto ven un pouco por unha das intervencións que houbo onte, non? A min gustoume especialmente a intervención de Vanessa Fernández, na que falaba das miradas ao territorio, non? Por unha parte, ela falaba de miradas externas e miradas internas, e no caso das miradas externas, as miradas formais, que son aquelas que se fai un pouco desde distintas profesionais que traballan na paisaxe, nos montes, no territorio, etcétera, que se achegan un pouco desde exterior a eses elementos e, por outra parte, a mirada interceptada que viña máis do xornalismo, de outras miradas máis poéticas e subxectivas, pero que aportan opinión sobre as paisaxes. A mí me parece moi interesante esta idea. E logo falaba das miradas internas, esa mirada vital na que corresponde o que serían os habitantes deses montes, desas paisaxes, na que entra unha componente máis subxectiva, máis emocional, máis vivencial e incluso económica, non? E o que me pareceu interesante, que era unha das cousas que ela aportaba, é que o marco normativo que estamos facendo no caso galego ven de esas miradas externas, é dicir, non ten en conta o suficientemente que pensa a xente que vive nesas paisaxes ou que vive neses montes que ao final van a ser os que lles afecten directamente eses marcos normativos, non? E pareceme unha idea importante sobre a que a mí me gustaría, en certo modo, xirar tamén na mesa. Indo un pouco a parte, eu creo que onte fíxose, polo menos pola mañán, un exercicio interesante de analizar a perspectiva dos montes desde a arqueoloxía, a estética,
a xeografía e incluso a parte normativa, non? Pero eu cando escoitaba a Vanessa, bueno, esta sería unha mirada un pouco focalizada que a que temos os arqueólogos cando facemos unha prospección arqueolóxica e isto era o que os comentaba ao principio, a necesidade de aprender a mirar de outra maneira. Ben, pero eu cando falaba onte Vanessa, inevitablemente todo o tempo viñeme a cabeza esta película de Eloi Enciso, Arrayanos, de 2012, da que eu gosto especialmente, polas metáforas que Vanessa estaba facendo que, en certo modo, levábame a certas imaxes dese film, sons, sobre todo as imaxes e os sons, non? Empeza a película con estas dúas mulleres que, en certo modo, son un referente ao longo de todo o film, nas que están nun marco dun bosque e falan entre elas e falan sobre o bosque, sobre o seu entorno, etc. Arrayanos focalízase no couto mixto e focalízase na idea da introducción da modernidade precisamente nun espazo que é rural, que ven un pouco a falar do que víamos onte, non? Desa maneira tradicional de traballar o campo e que fala da nosa economía, da economía de subsistencia, do rural, de formas de vida, de aproveitamento da paisaxe, etc. E como eso se transforma coa introducción da modernidade e como a xente de ali vive isto, non? Un pouco que falaba desa mirada vital da que falaba onte Vanessa. Temos outras imaxes como esta, que a min recordaba moito a cando ela decía, falaba desas aldeas no rural nas que non había luz, pero escoitábanse os sons, non? Bueno, nesta parte do film temos esta proxección desta cámara fixa sobre esta parte da aldea e ao fondo escoitamos os homes na taberna cantando cun acordeón, ou esta outra na que co fondo dese bosque se ha transformado no que as leiras xa non existen, xa non hai os sebes que separan as fincas, sí que as hortas ou os determinados sistemas de explotación xa están cambiadas pola introducción de especies arbóreas foráneas, non? E neste caso, están as mulleres cantando co son dun pandeiro, é dicir, esas ideas que ela nos transmitía onte. Pero tamén recolle isto, que é o cambio do skyline, neste caso, da zona do couto mixto, pola presencia de outros asentes da modernidade que rompen a paisaxe anterior e que introducen novos elementos á interpretación. Ou esta outra que non se ve moi ben, pero un rebaño de ovellas indo por esas rúas do couto mixto. Ela falaba de que os ancares, bueno, estou resumindo un pouco, non? Actualmente pasaron de unha conceptualización das aldeas que chamou como escuridade sonora, na que pola noite non había luz, escoitabas o son da xente na aldea cantando, nas súas casas, nos debates, etc., ou o gando movéndose por ali, a un silencio iluminado. É dicir, perdemos esa actividade e, polo tanto, o son asociado a esa actividade, pero, sin embargo, introducimos a luz e temos puntos de luz dentro dos ancares. Ben, quería introducir isto porque me parece que este film reflicte moi ben moitas cousas das que se falaron onte, pero non temos tempo para velo. Quedome aquí simplemente decir que, como xa se comentou outre moi por encima, o Convenio Europeo das Paisaxes, como sabemos, ratificouse no ano 2000 en Florencia e polo Estado español no ano 2007. Neste marco, a partir de aquí, en Galicia, adóptase unha lei propia, dende o ano 2008, que é a Lei da Protección da Paisaxe. Na comprensión, según nos di Inés Sante Ribeira, nesta obra colectiva Paisaxe e Patrimonio, da que tamén se fixo onte referencia, por parte da Xunta de Galicia, de entender a paisaxe como unha cuestión esencial na procura da cohesión social, para que a que se tentou definir unha política eficiente en materia de paisaxe, establecendo un marco xurídico propio, etc. Bueno, non vou determinar nesto, pero si sabedes que a partir de aquí, dentro desta lei,
elaboráronse unha serie de instrumentos de protección, xestión e ordenación da paisaxe, como os catálogos da paisaxe, as directrices da paisaxe, os estudos de impacto de integración paisaxística ou os plans de acción da paisaxe, e actualmente está se desenvolvendo unha estrategia da paisaxe galega elaborada, dende a Xunta de Galicia a través do Instituto de Estudos do Territorio da Concellería do Medio Ambiente e da Ordenación do Territorio, que focaliza na protección, na xestión e na ordenación da paisaxe. Ademais desta lei, como sabedes, a actual Lei de Patrimonio Cultural inclúe a figura de paisaxe como parte do ben inmoble. Non vou a definila porque xa o fixo Iago Seara onte, no ano 2016. Pero, ademais, temos outros marcos legais. Pois está surdindo a Lei do Solo, está a Lei do Solo, Plan Forestal, etcétera, da que se falaba onte, que afectan a esa xestión da paisaxe. Ben, este martes iniciamos en Vigo dentro do ciclo monográfico, dos encontros monográficos co patrimonio cultural que facemos dentro do Consello da Cultura Galega, un programa in situ que está centrado nos conxuntos históricos e nos que vamos ao sitio. Ben, Antonio Alonso, arquitecto municipal, presentou un pouco como se transformara a cidade de Vigo, ese casco histórico, ao longo do tempo. Puso, unha das cousas que puso foi a obra que se fixo na laxe, na fachada atlántica de Vigo, coa introducción dun edificio que afecta profundamente a esa fachada atlántica, o que era o casco histórico anterior. Ben, alguén do público preguntoulle por que non se contara coa cidadanía na toma de decisión de cambiar ou transformar desa maneira esa paisaxe urbana. Ben, isto sirveme para entroncar un pouco co que comentaba Vanessa onte, é dicir, son necesarios os instrumentos normativos, son necesarios as leis, é necesario establecer unha xestión da paisaxe, pero non só é necesario que iso veña dende unha mirada externa. Creo que é importante incluir esa outra mirada interna que teña en conta, ao final, as persoas as que lles afecta o que as administracións públicas lesislen. Polo tanto, creo que é o momento de dar paso a unha mirada inclusiva na que teña en conta, por unha parte, o traballo dos expertos, das administracións, dos diferentes asentes que traballamos na xestión do patrimonio, neste caso concreto na paisaxe, con as miradas da xente que vive nesas paisaxes. Un pouco así por situar a tal. E paro e dou paso, non sei que orde queredes utilizar, os compañeros da mesa. Vale. Esta mesma paisaxe como construcción. Sí. Damos paso entón a Antonio Martínez Cortizas. Entón me toca a mí. E temos 5 minutos, poño en marcha o reloxo para saber que me pasa. Ben, a miña proposta é contribuir con unha idea para este debate, se é de utilidade, e é unha idea que ten que ver co traballo que eu fago a diario. Investigar na historia ecolóxica da paisaxe, de Galicia en particular, pero non só. E esa investigación nos leva a escalas de tempo e a escalas espaciais moi longas, que son as que vamos a ver. E nos levan tamén a linguaxes que non son as linguaxes usuais, son linguaxes inusuais, pero eu diría que son as linguaxes primixénidas, porque son a linguaxe da química, da física e da bioloxía. Entón, o exemplo que traio aquí, se Rebeca ten a ben expoñelo, é unha ollada, sigo, ao longo do tempo, de momento, só de arriba, para que vaya animando, e o que temos na parte superior da imaxe é dúas gráficas ou dúas liñas que indican a verde a evolución do bosque, a cobertura, interpretada a través de análisis de polen, e abaixo temos a evolución do polen de berzal, as formacións de berzais. Entón, a de arriba nos dice algo da historia ao longo do tempo, máis de 5.000 anos, 5.500 neste caso, de como vai cambiando a cobertura do bosque, e abaixo como vai cambiando a cobertura de outra paisaxe natural que temos por natural, que son os berzais atlánticos.
Entón, o ilustrativo son as barras de cor que están de fondo, de cor grisácea, indican momentos no que o bosque perde cobertura. Non vou entrar en moito detalle, pero todas esas, para quen traballa en arqueoloxía e prehistoria, son períodos culturais ben coñecidos. O que sí me interesa é que prestemos un pouco máis de atención, tal vez, ás dúas últimas, a que está aí onde encaixa máis ou menos co que pon ADBC, é dicir, a Anno Domini, e onde cambiamos é o período romano. E esa forte caída tamén da cobertura arbórea, hasta uns mínimos sin precedentes hasta o momento, pero como hai unha recuperación do bosque coa caída do Imperio Romano, e, sin embargo, a partir dos séculos VI, VII, hai unha rápida evolución de perda de cobertura do bosque que non volve a recuperar nunca máis o terreo perdido. É un bo exemplo de onde nacen as paisaxes. E aí é onde hai que ver a liña de embaixo, porque a partir dese momento o brezal pasa a tomar carta no territorio e a convertirse nunha formación vegetal espacialmente dominante e temporalmente dominante. O sea, que a pérdida de espacio dunhas comunidades implican cambios noutras comunidades en resposta. Hai outros aspectos máis relacionados coa actividade humana, como por que se produce esa retracción forestal e cales son os medios, principalmente o uso de fogo, para controlalo, e por que, ademais, eso desencadea outras respostas no territorio non previstas, como a erosión de chans ou a concentración do solo rico só en determinadas zonas, que piden logo un manexo distinto para as comunidades que veñen máis tarde. Pero, se lle damos a seguinte, entón podemos sintetizar esta idea en que, que se active, en que hai unha diversificación das paisaxes a medida que transcurre o tempo. E esa diversificación ten moito que ver con nós, alo menos para o período dos últimos 10.000 anos, que chamamos o Holoceno. E esa é a idea que quería deixar aí, porque a mí me parece que tamén sería bo, sexa nos atlas, sexa na legislación, integrar a historia ecolóxica, cando nacen as paisaxes, cando nacen, como viven, como morren, porque algunhas os fan, e como é a paisaxe actual, esa mistura de herencias ao longo do tempo de distintas culturas, non sempre con un carácter intencional, sino que moitas veces o que ocorre non é algo buscado, sino algo no que o territorio, os componentes desa paisaxe fan en resposta. E o deixo aí. Vale, grazas Antonio, sobre todo pola brevidade. Damos paso a María Dolores, sí, porque podemos seguir a orde da mesa, que así, bueno, vamos, vale, máis... Bueno, pois en primeiro lugar, quero agradecer aos organizadores do evento a invitación e a oportunidade para participar neste debate. En esta mesa redonda, eu, como contaba Rebeca, tiña preparada unha presentación, pero, bueno, despois me parece moi ben o que propuxeche, non? De que non nos levase tanto tempo e nos deu unha serie de directrices para que nos enfocásemos no concepto de paisaxe e un pouco revisásemos, non, as potencialidades e carencias dos instrumentos, etc. E, entonces, elaborei pois un pequeno discurso e, bueno, a mellor despois sí que podo poñer algunhas fotos das que tiña, pero, bueno, vémolo despois. Entón, bueno, eu creo que todos podemos estar de acordo en que a paisaxe é o resultado, hoxe en día, non é o resultado das interaccións entre o home e a natureza, que, polo tanto, está suxeita a continuas transformacións que se poden visualizar e que van a ter unha componente claramente estética, que, ademais, obviamente, responden a diferentes razóns, incluso diría que intereses socioeconómicos, ecolóxicos, culturais, dependendo do peso que estes intereses teñan, pois teremos un resultado ou teremos outro. Entón, bueno, a paisaxe neste sentido é o reflexo da pegada do home e da súa actividade no medio. Isto non o digo eu, o di máis xente. Reflicte, polo tanto, o modo particular no que as sociedades manteñen, crean e destrúen os recursos naturais e os adaptan aos seus fins e intereses. Como a sociedade é plural e as visións e os intereses tamén o son, a primeira idea que me gustaría transmitir, non, para o debate é que é moi importante que a través da educación
e isto vai a vir dende o ámbito institucional e debería chegar á sociedade e da sociedade debería volver, non? Porque non debemos pensar solo nunha sola dirección, que a través da educación, o primeiro deberíamos intentar evitar ter unha visión excesivamente curtoplacista, é dicir, está ben obter rendimentos e beneficios, non estou pensando só nos estrictamente económicos, a curto plazo, porque é preciso, pero estaría mellor obtelos dun xeito que non comprometa a obtención deses beneficios a longo prazo. E entonces, en definitiva, a visión a transmitir ou que debe prender na sociedade é que calquera actividade e, en concreto, calquera transformación ligada á paisaxe debe ser sustentable para que o uso, os cambios e a transformación dos recursos naturais que forman esa paisaxe pois non comprometan a pervivencia deses mesmos recursos, deses ecosistemas naturais, etcétera, para que estean disponibles para futuras xeracións. No caso de Galicia, non sei se me oídes ben, é que isto do micrófono está un pouco difícil, non? Escoitase ben? Si falo sin micrófono tamén, non? Non, só con micro, ben. Bueno, pois no caso de Galicia é evidente, xa é recoñecido, xa o explicaron aquí os ponentes anteriores, que se ten producido unha profunda transformación da paisaxe e, bueno, como eu estou nun campo determinado, eu vexo dende as cuestións productivas, socioeconómicas, políticas. Isto queda recoñecido tamén dentro do ámbito institucional na propia lei que comentabas antes, da protección da paisaxe, e entonces onde se recoñece que hai un cambio súbito en Galicia nos usos e costumbres na sociedade dos usos do suelo, bueno, por o tardío desenvolvemento socioeconómico, en concreto podemos pensar nos cambios tecnolóxicos demográficos que teñen lugar dentro do sector agrario que provocan a desaparición dun agroecosistema tradicional onde o monte, por exemplo, ten un papel fundamental. E, entonces, ao cambiar ese rol, pois temos o que temos hoxe en día, non? Abandono de recursos productivos, unha distinta configuración nos usos e na ordenación, non? Tamén deberíamos ter en conta que en Galicia hai unha serie de políticas durante a dictadura que provocan unha profunda transformación no uso do suelo e das especies forestais, non? Que formaban parte da paisaxe tradicional. A recente dinámica socioeconómica e productiva do sector agrario, a dinámica demográfica con migracións, despoboamento, envellecemento, pois producen tamén, contribúen a producir cambios radicais na paisaxe galega. E, bueno, últimamente, nas últimas décadas, vemos observando, vou a parecer pesimista, pero creo que teño razón, unha perda de biodiversidade, unha perda de variedades autóctonas, destrucción de paisaxes tradicionais, abandono de terras e abandono de recursos productivos e, finalmente, a aparición dos lumes. Pero, bueno, tamén observamos nos últimos anos intentos de recuperación, non? Que poñan freo a estes efectos negativos. E, bueno, observámoslos dende o ámbito institucional e en ese sentido, aí vamos pois, a esta lei, non, de protección das paisaxes e a este intento por establecer, non, unhas directrices para a protección da paisaxe, para a xestión e planificación, etcétera. Pero é moi importante, e aquí non lle chamei dun xeito tan bonito como Vanessa, non, o da mirada interna, pero eu tamén quería destacar que isto non pasa só no ámbito institucional, sino que está pasando, e dende hai moito tempo, dentro da sociedade, non? E, entonces, bueno, o meu traballo aquí é o que tiña eu preparado antes, eu iba a poñervos exemplos en concreto de comunidades de montes, tamén na zona urbana e periurbana de Vigo, onde a xente pois está a facer un esforzo moi grande por recuperar, recompoñer, manter a paisaxe, as áreas verdes, e algúns fano dende un punto de vista pois dándolle máis peso ao uso multifuncional do monte ou das áreas verdes, como falaba antes Edelmiro, e outros fano dende un enfoque máis ambientalista, non? Centrados na recuperación de especies autóctonas, na destrucción por eles mismos, a man, de especies foráneas que están invadindo o ecosistema. E, bueno, entón, non sei, xa me estou estendendo un pouco, creo, non sei como veo.
2 minutos. 2 minutos. Bueno, por irnos un pouco o que ti nos pedías, non? De falar de potencialidades e carencias, non? Destes instrumentos, non? Que son os atlas e catálogos, non? Para a paisaxe. Bueno, en xeral, penso que o catálogo, e en concreto o que eu vin deste catálogo, non? Que establece que se fixo recentemente, non? Penso que é un documento que amosa con éxito a complexidade e a heteroxeneidade do territorio, da paisaxe galega, non? Sobre todo dun punto de vista físico. Fai certo esforzo tamén por dar unhas pinceladas de aspectos demográficos e socioeconómicos, que eu creo que son moi importantes telos en conta. Por suposto, non incide tanto, posto que, entendo que é un estudio da arte, un estudio do estado actual, non incide tanto nos aspectos históricos, na dinámica histórica, que eu creo que é fundamental a hora de entender como chegamos ao que temos, non? Como queremos e a onde vamos a querer chegar para non repetir os mesmos erros, non? Se queremos melloralo, non? Entón, como punto de partida, creo que estes atlas e catálogos están ben como documentos técnicos para saber de que recursos partimos, que o que temos, como é o Estado, e para abordar unha primeira etapa do proceso de planificación da paisaxe. Pero esta planificación, e aí volvo outra vez o das miradas internas, que xa me vou a apropiar, ten que ter en conta tamén a xente, de acordo? Ten que ter en conta a visión da xente. E, ademais, ten que ter en conta, creo eu, outra cousa que veño observando moito cando eu fago investigacións e falo cos axentes, cos que traballan, tanto con produtores, como con xestores, como con presidentes de comunidades de montes, ca xente que está aí o pé do cañón, é a desconexión que hai entre os marcos técnico-administrativos, entre as institucións, entre os marcos establecidos por as institucións e a realidade práctica, a realidade da xente, non? E, aquí se me ocurren moitos exemplos, non? Que como cumplimentar ou como facer que se cumplan as normas que che impoñen cando vas a presentar un proxecto ou pides unha axuda, se adaptan ao que ti queres facer. Por porvos un exemplo, onte estiven nos Ancares, nunha cooperativa, un técnico da cooperativa contoume que querían pedir unhas axudas porque están recuperando unhos soutos, unha zona de soutos. Entonces, hai unhas axudas para isto, e cando solicitou, lle chamaron e lle dixeron que tiña que xustificar o 50% do que estaba pedindo, e para eso tiña que xustificar que estaba facendo podas e que estaba facendo inxertos ou... E claro, dixolle, mira, pero antes do mes de setembro. E dixo, claro, pero que eu non podo facer eso nun souto no mes de agosto. Tuvo que renunciar á axuda porque non houbo maneira de... isto contar un monte. Entonces, creo que debemos ter cuidado, isto evidencia esa desconexión ou esa desincronización ou esa falta de conexión entre medidas e necesidades realmente, que creo que era un pouco tamén explicado mellor, seguramente o contou un pouco Edelmiro, cando el propuña esas posibles solucións. E, creo que deixo aquí, sí que me gustaría decir que, aparte destes catálogos do estado da cuestión, o mellor sería interesante facer tamén catálogos con iniciativas deste tipo, iniciativas que ten a xente, as comunidades de veciños, as comunidades de montes, a sociedade, e non ter en conta só as que teñen éxito, sino tamén as que, ao mellor, son fallidas, porque delas tamén podemos aprender moito. E creo que o deixo aquí, entonces. Vale, moitísimas gracias. Ahora damos o paso a José Manuel López Andión. Moitas gracias. 5 10 minutos. Procurarei ser breve porque vou falar dun tipo particular de paisaxes, non de todas, das paisaxes rurais.
é das vellas máis que das novas, ou seja, de aspectos históricos de evolución da paisaxe rural galega no século XX, especialmente pois as transformacións que experimentou, que sexan máis ou menos coñecidas, e a parte máis extensa desas paisaxes que eran precisamente as terras a monte obxecto destas xornadas. A definición da paisaxe que tiña coincide prácticamente coa que acaba de dar María Dolores, máis ou menos o resultado dos impactos ou pegadas que as sociedades humanas van deixando sobre o territorio ao longo do tempo, como van modificando de xeito máis ou menos respetuoso según os casos o medio no que viven para adaptar as súas necesidades. Por tanto, como xa tamén indicou Antonio, pois a paisaxe é altamente dinámica. Pero quero insistir en que nas transformacións da paisaxe pois resulta que hai elementos que evolucionan moito máis despacio que os outros. Diríamos, hai elementos formais das paisaxes que van moito máis a modo que os procesos socioeconómicos actuais que están na raíz das transformacións. E entonces, pois é frecuente que elementos da paisaxe explíquense polo pasado máis que pola situación actual. E a este respecto, pois Abel Buyar, no seu último traballo, comparaba a paisaxe rural galega dos anos 90 cun palimpsesto, que é ese pergamino que se reescribe varias veces para borralo, reutilizalo, etc. Pero decía él, un palimpsesto insuficientemente raspado e mal reescrito, en canto a que había moitos anacronismos e desaxustes pois que derivaban desa evolución histórica. E consideraba que un deses anacronismos pois era precisamente que seguisen existindo en Galicia tantas terras a monte que de algún xeito bloqueaban a posible ampliación das terras de cultivo pois tan necesaria para a agricultura. Ben, moi brevemente, sobre as terras a monte, pois todo o mundo sabe que históricamente pois eran os 2/3 ou os 3/4 máis ou menos, según as épocas da superficie total galega, según datos do último anuario de Estatística Agraria, as 1.800.000 hectáreas que ocupan pois o 61% do territorio. Nos concellos de gandería modernizada, onde hai tal, pois é menos do 50%, nos concellos de montaña de abandono demais, pois é do 70 ou 80%, ou que cadre. E esas extensións, pois tradicionalmente, como tamén se sabe, pois eran espacios multifuncionais, como se dice agora, fundamentalmente agrogandeiros, en función das necesidades do sistema agrario, que eran o soporte tradicional do mesmo, por iso tiñan tan pouca cuberta arbórea, e tamén moi maioritariamente, ata ben entrado o século XIX, de propiedade colectiva. Propiedade colectiva que o Estado liberal non recoñece desde principios do século XIX hasta 1968 como tal, entón quere intervir nela, vencella aos concellos, e quere intervir nela, por eso todos os primeiros catálogos de montes e clasificacións tratan de delimitar e controlar esta propiedade. No século XIX na desamortización, no século XX, para transformar o seu uso de xeito máis racional que aos bárbaros costumes das comunidades agrarias. Controles de entrada pouco exitosos, como son as poucas superficies que aparecen nos primeiros catálogos de montes, pero que a partir do catálogo de montes de 1901 sí se van ampliando, sobre todo na inmediata posguerra, e entón estarán na raíz dunha das principais transformacións e máis rápidas que experimentou o uso do monte galego, que son as repoboacións en consorcio dos anos 40, 60, a finais dos 60. Repoboacións con coníferas, pois que, desde logo, marcaron o paso aos demais. As repoboacións forestais xa existen desde finais do século XIX, pero sobre todo na Galicia litoral. Na Galicia interior, en moitas partes do interior de Lugo e Ourense, as plantacións masivas de pinos chegaron cos consorcios e chegaron para quedarse. Xa non se moven dai. E, pois, tamén contribuíron a acelerar ese proceso de individualización e repartos colectivos de montes, que xa viña do 19, pero que se completa ahora. A propiedade privada era a única garantizada. Esas disfuncións de un monte tan excesivamente parcelado no de propiedade particular, máis que as áreas de cultivo, como dixo Delmiro, pois veñen de daquela e contribuíron decisivamente á crise do sistema agrario tradicional que se manifesta a partir dos anos 60. Entón,
o predominio, sobre todo en áreas litorais e demais, de montes de uso forestal plantado con especies de crecemento rápido, arranca de aí e desenvolvese moito nas últimas décadas. Como é ben sabido, a partir dos 90, incluso non de monte, de antiguas terras agrarias. A proliferación de plantacións en antigos prados, antiguas terras de cultivo, etc. E, para iso, o recoñecemento legal da propiedade veciñal e a devolución dos montes ás comunidades propietarias, fundamentalmente entre 1974 e 1985, xa non cambiou decisivamente as cousas porque chegou un pouco tarde polo que respecta ao estado das comunidades, que non vou dicir nada que xa as dúas intervencións anteriores estenderonse moito. O estado das comunidades que xa non existen as vellas, que as novas son moi variadas, é difícil recuperar a plurifuncionalidade, sobre todo para aspectos estrictamente agrarios. Para aspectos non agrarios, é máis fácil. Pero quería, simplemente para concluir, un par de exemplos de paisaxes, vamos a ver, OR 56803. Están aí encima. Espera, son as que están alineadas de baixo arriba. Ah, esta, vale. Sí, espera un momento, porque esa non era a seguinte. Esta... Queres poñerte? Sí, espera, casi. Quería facer, como o sinalou Augusto esta mañán, as paisaxes galegas eran un complicado mosaico de pezas moi pequenas e variadas, e iso aínda se vía nos anos 60. Perdón, nos anos 50. Perdón, cancel. Como se maximiza? Maximiza, sí. Simplemente que quería ver un exemplo de unha área de montaña abandonada, da que nos falaron onte, da que nos volveron a falar hoxe, abandonada en acusado proceso de despoboación, que son os Ancares. Isto é Rao, en Navia de Suarna, no voo americano de 56-57. Donde se ve o predominio de monte non repoboado, como era tal, donde se ve a localización das terras, prados e as aldeas ao longo do val, do río Murias, e onde se ve aínda a importante superficie cultivada que había. Este bloque de aquí arriba é un bloque de rozas, de sistema de cultivo de rozas. En cambio, vamos a ver no seguinte, a ver... No, esta non, queda pastoriza, perdón. Cerrar. Tiqui-tiqui. Na actualidade, donde se ven os progresos da árbore, donde as terras de cultivo contraéronse, donde o bloque de rozas que había arriba prácticamente desapareceu. Outra transformación menos negativa, nese caso, sería a dunha área de concentración, de agricultura e de ganadería modernizada de concentración parcelaria da Terracha. Esta era a parroquia de San Xoán de Úbeda e a súa veciña de Vián na Pastoriza, tamén nesa data. Aquí era para poñer exemplos de todas esas gran diversidade de parcelas, de usos, etc., ligados ás aldeas, incluso nos terreos forestais, como de monte, predominio do monte non repoboado, de parcelas pequenas, todas estas microtenzas que se ven por ali arriba, e o moi diferente que é a situación actual, donde hai unha paisaxe totalmente xeométrica, donde os bloques son moito máis grandes, e donde aquí sí que houve clara ampliación da superficie cultivada respecto ao anterior, pero donde todo o que non é cultivo ou prados é monte na súa maioría plantado, ou seja, monte plantado en grandes bloques. E entón, é para ver a complexidade das transformacións da paisaxe nos últimos anos e a dificultade que presenta a intervención planificada máis ou menos xeitosa, aunque se dispoña de medios moito máis abundantes e máis perfectos que en épocas anteriores. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. E, por último, quedanos Eduardo Corbelle. Moi ben, pues gracias, Rebeca. Sí, podo colocala desde aquí.
Bueno, entón, moi brevemente, tamén me gustaría agradecer aos organizadores da sesión en convite para estar hoxe aquí. Vou presentar simplemente 5 ou 6 exemplos do que é o traballo máis recente no que estamos involucrados, que aborda a paisaxe desde unha perspectiva do que a veces chamamos ecoloxía da paisaxe, algo que centra a súa atención fundamentalmente na configuración espacial dos diferentes elementos que a compoñen, no tipo de procesos ecosistémicos que teñen lugar aí, no tipo de servizos ecosistémicos que se producen, etcétera, etcétera, non? Entón, isto que traigo aquí en primeiro lugar é unha imaxe dun traballo recentemente publicado no que tratamos de avaliar cales son as grandes tendencias de cambio da paisaxe no conxunto da Península Ibérica nos últimos 20 anos aproximadamente. Non vou entrar demasiado en detalle sobre ela, pero é evidente que hai unha grande variedade dentro do conxunto da península. Hai zonas onde se intensifican os usos agrícolas previos, hai zonas onde se abandonan, hai zonas onde aumenta o arbolado, zonas onde diminúe. En todo caso, me interesa sinalar que aquí no noroeste da península destaca esta cor verde intensa que na que vou centrar a atención agora, que é o incremento ou a expansión da superficie arborada, non? Do que xa viñamos falando aquí un pouquiño e do que introducía algún elemento Antonio, pero cunha perspectiva histórica moito máis longa, non? Entón, planteo esta cuestión diante da audiencia. Cando falamos de superficie de monte ou de áreas de monte en Galicia, en realidade, probablemente non é moi arriscado dicir que estamos ante o dominio do arborado. O arborado supón, segundo as últimas contas, que tamén repasaba José Manuel, se non recordo mal, o arborado supón aproximadamente o 50% ou algo menos do 50% da superficie da comunidade, non? E o monte, en xeral, sabedes que na definición legal, no sistema legal español, monte se define por exclusión, non? Monte é aquilo que non é agrícola, por tanto é unha definición un tanto complicada. O monte se continuaría efectivamente en torno aos 2/3 da superficie, non? Pero dese dominio do arborado, en realidade, é algo que tamén pertence ao pasado recente, non? Hai algúns autores que lle chaman a isto a transición forestal. Esta é unha idea que comeza nos anos 90, bastante discutible en moitos dos aspectos, non? Pero que ten certa prevalencia na bibliografía recente. En todo caso, no caso de Galicia, se analizamos datos dos mapas forestais publicados desde o ano 66, o que podemos ver é un incremento máis ou menos continuado da superficie arbolada total, non? Que é a línea violeta que temos aquí arriba, e chama a atención, por suposto, o maior ritmo de incremento que se dá durante a década dos 90, esencialmente, non? De confiar nos datos dos mapas, non? A cuestión da fiabilidade das fontes sempre está aí. Pero o que me interesa resaltar aquí é que ese incremento da superficie arbolada total se dá a pesar de que a superficie de coníferas, como grupo de especies en xeral, fundamentalmente Piñeiro Bravo e Piñeiro Insigne, veu descendendo durante esos 50 anos. É dicir, que o incremento da superficie arbolada se debe esencialmente ao incremento da superficie de eucalipto, pero tamén o incremento de outras frondosas que non son eucalipto. E chama a atención tamén que o incremento da superficie de eucalipto que vemos aquí nun tono máis de verde escuro tamén se corresponde ou é o que explica esa maior expansión nos anos 90, non? Efectivamente, parece que hai unha correspondencia moi evidente entre as dúas cousas, non? Agora ben, pensando na configuración espacial do tipo de masas que se xenera aí, o que parece bastante obvio é que en realidad estamos ante dúas paisaxes arboradas esencialmente diferentes. Unha que se sitúa, este é un mapa de distritos forestais, non? Sabedes que en Galicia temos 19 distritos, unha unidade un pouquiño grosa, pero suficientemente boa para ver as diferencias máis esenciais. Hai un grupo aquí que temos en diferentes tonos de azul que se caracteriza esencialmente por unha coexistencia de especies que están destinadas á produción de madeira e que supoñen o grosso da produción de madeira na comunidade, non? Fundamentalmente piñeiros, diferentes especies de piñeiros e eucalipto, non? A partes iguais, máis ou menos. Sin embargo, nas zonas que temos en verde, o que se aprecia moi claramente un dominio de outras frondosas diferentes do eucalipto. En parte porque esa é unha zona que está vetada para o Eucalyptus globulus polas súas condicións ou polas súas necesidades climatolóxicas, non? Veremos que sucede no futuro, non? Na medida en que empecemos a utilizar outro tipo de especies de eucalipto que non están limitadas por aspectos de frío como lle pasaba ao globulus, non? En todo caso, se aprecia unha distribución espacial claramente diferente e cando, creo recordar que era Ricardo, hai un ratiño, mencionaba aquí que Galicia produce o 50% da madeira en España, aproximadamente, efectivamente. Ese 50% non se produce en toda Galicia, se produce esencialmente no que aquí están diferentes tonos de azul, co cual o nivel de intensividade
o nivel de intensidade dese aproveitamento chama moito máis a atención. Por suposto, isto se explica tamén polas condicións do sitio, vai dicir, pola alta productividade que vai asociada ás nosas condicións climáticas, pero non só, evidentemente non só. Por outra parte, decía que o volumen de cortas é esencialmente moi diferente dos aproximadamente 6-7 millóns ou 8 millóns de metros cúbicos según o ano que producimos nesta comunidade. Prácticamente todo se produce aquí e todas estas masas de outro tipo de frondosas, que non son eucalipto, apenas chegan ás 200.000, 300.000 metros cúbicos. É dicir, unha parte prácticamente neglixible, o cal indica que non están tendo prácticamente ningún tipo de xestión. E, ademais, non é demasiado arriscado supoñer, non teño datos aquí para corroboralo, pero non me parece demasiado arriscado supoñer que a orixe das masas que temos na zona azul é esencialmente de plantación e a orixe das masas que temos na zona verde é esencialmente de revegetación espontánea. É dicir, que evidentemente hai casos dos tipos nos dos lugares, pero hai unha clara diferencia. E tamén me atrevería a mencionar que non é posible explicar esta distribución e esta composición das masas forestais se non temos en conta a presencia da demanda aquí no fondo da ría de Pontevedra. Porque isto a menudo é algo que parece o elefante na habitación do que ninguén quere falar, pero se temos esta composición da paisaxe forestal e se temos esta evolución das plantacións de eucalipto que en 1960 apenas representaban ningún tipo de superficie e hoxe en día vai a ser, ou xa é, de facto, o primeiro grupo de especies dentro do panorama forestal de Galicia, non é posible explicar iso sen a presencia da demanda, por moito que falemos de que é iniciativa privada, pero a iniciativa privada responde aos estímulos de mercado, non opera no vacío, eso non sucede. En todo caso, para rematar xa, decía que unha parte do interés que se ten na paisaxe desde a perspectiva da ecoloxía da paisaxe son os aspectos relacionados coa configuración espacial, en particular con como se articulan espacialmente diferentes manchas de diferentes cubertas, que tipo de influencia ten iso nos procesos resultantes. Esta que temos aquí é unha imaxe Landsat do día 12 de outubro do ano pasado, está en falsa cor, por eso aparecen as cousas aí un pouco raras, estamos utilizando aí infravermello medio, infravermello cercano, pero esencialmente todo o que vemos por aí en verde escuro, ou verde máis intenso, máis escuro, son esencialmente masas arboladas. Masas arboladas que, con esa expansión que tuveron nos últimos anos, comezan a ter unha certa continuidade. Temos, ademais, un proceso de sobrecapitalización ou de capitalización das masas, é dicir, que ano tras ano cortamos menos do que as masas producen, o cal quere dicir que cada ano que pasa temos máis biomasa presente sobre o territorio, e cada ano que pasa esa biomasa é máis continua. E, polo tanto, nesa situación é moi probable que sucedan cousas como esta, que é a imaxe do 28 de outubro, 16 días despois. 16 días despois é moi fácil apreciar esta gran mancha ardida que ten unha escala considerable. É fácil ver aquí Vigo, é fácil ver Pontevedra e facerse unha idea de cal é o tamaño e a dimensión do problema ao que nos estamos enfrentando. Problema que non vai a facer nada máis que empeorar no futuro, isto non vai a ir a mellor. E que sucede, neste caso en particular, nunha das zonas máis densamente pobladas e onde a población está máis dispersa, no que habitualmente a bibliografía chama a interfaz urbano-forestal, ainda que o do urbano aquí pode despistar un pouco, pero a interfaz entre o forestal e o habitado. Por lo tanto, o risco asociado a este tipo de problemas aumenta e isto ten moito que ver coa configuración espacial desa paisaxe e como diseñamos ou non diseñamos instrumentos que nos permitan traballar con esa configuración espacial. Creo que era el Delmiro que mencionaba antes de maneira un pouco provocativa que necesitamos buscar instrumentos que nos permitan xestionar esta superficie de mellor maneira para poñer algo máis de algún elemento máis de xuízo. Falamos habitualmente de en torno a 12-13 millóns de parcelas no conxunto da comunidade. Falamos habitualmente de que o tamaño medio da parcela está no cuarto de hectárea, en 2.500 metros aproximadamente, pero iso en realidade oculta moitas cousas porque a presencia de grandes montes veciñais con centos ou miles de hectáreas sube a media considerablemente e porque, ademais, a superficie de cultivo ten esencialmente unha media máis alta. Por lo tanto, cando falamos da propiedade privada individual forestal, falamos probablemente de parcelas en xeral de 1.000 metros ou menos de 1.000 metros. Son raros os casos
moi raros os que son máis. Non? E, polo tanto, cando falamos, por exemplo, de ter medidas que fomenten o asociacionismo dos propietarios, tamén estamos obviando outra cuestión esencial, que é que o asociacionismo pode ser condición necesaria, pero non é suficiente en absoluto. E comeza a haber moitos elementos que plantean, ou moitos casos concretos que nos demostran que, aínda que un sea capaz de facer o esforzo considerable de poñer de acordo a centos de propietarios nunha determinada comarca, eses centos de propietarios non son capaces de xuntar 15 hectáreas en Couto Redondo porque o grado de fragmentación e dispersión é tan elevado que nin así o somos capaces de facer. Por lo tanto, plantear fórmulas asociativas como solución aos problemas de fragmentación e solución aos problemas de continuidade de biomasa é probablemente un pensamento moi optimista. Non? Necesitamos outro tipo de instrumentos que nos permitan xestionar propiedades de descoñecidos, propiedades de absentistas, propiedades de persoas que non teñen un plan determinado ou non porque non queiran telo, sino porque tampouco é moi fácil ter un plan de xestión para unha propiedade pequena perdida da man de Deus en algún sitio de Pontevedra, por exemplo. Non? E entón, para rematar isto, o que lanzo eu aquí tamén de maneira un pouco provocadora é que, ou con certa vocación de provocación para o debate, é que a política de xestión a nivel paisaxístico non debería centrarse na delimitación de áreas e na zonificación. Eu creo que hai instrumentos normativos suficientes que poden facer zonificación e que poden facer cousas desas, e que, polo tanto, as políticas que temos que ter neste ámbito teñen que atender o tipo de procesos que están sucedendo, teñen que saber ben que tipo de procesos temos actuando sobre o territorio, teñen que decidir cales son desexables e cales non, e teñen que decidir como podemos axudar a que algúns deles se frenen ou incluso se revirtan. Nada máis. Gracias. Moitísimas grazas aos catro. Eu creo que están servidos bastantes aspectos para o debate, pero como apenas temos media hora antes de pechar, eu casi, polo que me decíades antes, invitaba a subir os participantes anteriores, a Edelmiro López e Ricardo Suárez, e así incluímos na discusión a todos os participantes. Deus, Augusto Pérez Alberti non pode estar, que vou marchar, pero bueno. Os papeliños, gracias. Así unha reordenación da paisaxe da mesa. Configuración espacial. Vale. Non sei se entre os membros da mesa queredes comentar algunha cousa. Ou se directamente damoslle paso ao público. Vale. Bueno, alguén ten algunha pregunta? Xa sabedes a dinámica, por favor. Esperade a que vos dean o micro, presentádevos, porque emites en streaming e así os que non están aquí poden saber de quen fala. Temos ali primeiro unha man pedida, Iago. Sí, vale. Xesús Rodríguez, da Asociación Umia Vivo. Quería entrar no tema dos protocolos ou das manuales de boas prácticas que temos en distintos ámbitos. Camiño portugués, boas prácticas agrarias, boas prácticas forestais. Logo temos eses documentos sobre paisaxe, sobre peches, cores. Entón, con todas esas ferramentas, o que temos tamén que aclararnos é o carácter vinculante ou non, ou se son simplemente documentos elaborados, algúns de certa complexidade, antes aqueles que temos que informar proxectos ou licencias, nos plantexamos para que serven, se realmente foron elaborados con algo de rigor, pero tamén se fala de que non teñen carácter vinculante. Quería saber a vosa postura sobre todos estes documentos.
Bueno, podo condensar eu algunha cousa no que me resulta máis cercano, porque non teño grande proximidade cos manuais que teñen influencia no ámbito da construcción, por exemplo, nos aspectos do Camiño de Santiago, pero sí, por exemplo, cos manuais de boas prácticas agrarias, especialmente, por exemplo, con aquelas medidas que están asociadas ao enverdecemento da PAC, por exemplo, ¿no? Que explican aqueles ou que establecen aqueles criterios que os agricultores deben de cumprir para cobrar axudas. E me interesa resaltar o feito de que, evidentemente non son obligatorios porque van asociados á obtención de axudas, por tanto é obligatorio solo se pretende obter unha axuda por iso, e a mí me parece unha boa maneira de incentivalo. E dúas, que no momento actual hai un cambio, ou estamos a pique de ver un cambio na orientación deses manuais, porque ata o momento actual as boas prácticas se certificaban pola actuación concreta de cada agricultor e, por tanto, tiña que ter unha carga de unha xestión do nitróxeno na explotación determinada, tiña que ter unha xestión das sebes determinada, tiña que deixar un ancho de... E o probable é que no futuro próximo se vai a cara a un modelo no que o que se valía son os resultados ecosistémicos da xestión e non tanto a cociña da xestión. Por tanto, o que se vai a avaliar non é tanto como o agricultor consigue, por exemplo, ter máis diversidade de aves nos campos nos que traballa, senón o feito de que sexa capaz de que haxa máis diversidade de aves, non? Ou de insectos, ou de outro tipo de especies. Non? Entón, eu creo que iso é un cambio importante que ao mellor tamén pode permitir facilitar un pouco a vida dos técnicos, porque xa non se trata entonces de verificar se hai un cumprimento determinado de cousas que poden chegar a ser un corsé demasiado estricto, senón que se trata de avaliar realmente se o efecto que se pretende conseguir é o buscado. Non sei se isto responde en absoluto á pregunta que se planteaba, pero é a que podo dar. Bueno, eu igual tamén quería decir algo, porque eu sí que falei de catálogos, non? Pero, bueno, non me estaba referindo en concreto a estes de boas prácticas que establecen directrices e nos dicen que é o que está ben, non? Ou que é o que estaría mellor, ou que é o que podes facer para chegar a ter. Eu falaba máis ben, igual que se recolle o estado actual da paisaxe, non? Desas zonas, pois de que se recollan tamén o estado actual, supoño, é difícil, non é fácil, de iniciativas, non? Que están facendo esforzos, pois, ou que están tendo un efecto na transformación da paisaxe. Evidentemente é algo complicado porque a paisaxe pois, é un elemento transversal, non? Que está en todos os sectores e afectada por decisións que se toman en todos os sectores e que a veces non teñen unha relación directa con eso. Pero eu creo que igual que se fai un esforzo, que está ben que se faga, non? En ver o que temos, pois, desde un punto de vista físico, tamén podemos ver que temos desde un punto de vista social, non? Económico. Vale. Había unha man pedida aquí. Sí, pero hai antes outra máis. Hola, soy Bruno y bueno, quería preguntar un poco en general a toda la mesa por todo lo que se expuso aquí un poco. Mi pregunta es si estos sistemas agrarios que funcionaban antes con bueno, ese derecho constitucionario decantado a lo largo del tiempo sufrieron una transformación tan grande y ahora queremos hacer un esfuerzo que parece titánico desde la administración de reordenar todo esto, porque estuvimos viendo un poco las potencialidades que había, que me pareció muy interesante lo que comentó Ricardo sobre cómo la propiedad fraccionada pues era interesante desde el punto de que bueno, comunidades se autofinanciasen cosas, etcétera, etcétera, o una resistencia frente a lo mejor unos intereses extranjeros o bueno, o multinacionales tal que pueden ser beneficiosos en un corto plazo pero no en un largo a nivel estratégico. Entonces, ¿no va un poco toda esta casuística que hay que parece infinita? ¿No es un poco un oxímoron contra una administración centralizada, en este caso territorial, no, pero centralizada al fin y al cabo? Quiero decir, ¿hay la sensibilidad, es posible que tenga la sensibilidad los medios necesarios para desarrollar esa ley? Porque estamos viendo que salen leyes. La que acaba de salir ahora, bueno, ya fue criticada, bueno, no criticada, pero se comentó ayer aquí que estaba regular. Entonces,
la pregunta es, ¿ese encaje tendría que ser un encaje de máximos, de mínimos, para no sé, porque estamos viendo que cualquier acción que se haga puede desincentivar tremendamente hacer unas cosas u otras, y en ese sentido no tendría, hombre, creo que no tiene cabida en nuestro ordenamiento jurídico actual, pero conceptos como ley policéntrica, etcétera, etcétera, que son mucho más, se asemejan un poco más a esa estructura que había antes de derecho local, ¿no? O sea, sé que es una pregunta un poco casi existencial, pero no sé, me pareció interesante. Sí, bueno, a pregunta máis que complicada pareceme amplísima e se o entendí ben sería, no fondo, que facemos ante este cantidade de problemas? Eu, obviamente, non teño unha resposta completa para unha pregunta tan amplia. Eu creo que si me atrevería a decir 2 ou 3 condicións para irnos aproximando, por lo menos non empeorar e ir mellorando, non? A primeira é asumir que a realidade demográfica, socioeconómica e, por tanto, tamén a xestión do territorio no rural galego deixou de ser o que era e non vai volver ser o que era. Por lo tanto, debemos plantexarnos como objetivo non como recuperamos o máximo posible, reconhecendo todas as virtudes que tiña da realidade hai 60 anos, senón como construímos unha realidade diferente adecuada aos tempos actuais. Isto pode sonar moi abstracto, se queredes, comento con máis cosas. Isto expreso un amigo meu que é un experto en demografía rural, Luis Camarero, referido en xeral a cuestión dos problemas do rural na España máis despoboada, di que a pregunta a facerse, máis en xeral, non é por que marcharon os que marcharon, senón por que quedaron os que quedaron e quen máis pode estar interesado en vivir no rural. E eu iso tamén aplicaría ás paisaxes. Esta sería a primeira condición. A segunda é que eu son partidario non de abandonar totalmente, pero quitarlle importancia aos grandes documentos grandilocuentes que a través de folios ou PowerPoint pretenden diseñar un futuro ideal e prestarlle máis atención. Isto conecta con cosas que saíron antes, que teña a Lola, alguna cosa ten de Eduardo, prestarlle atención a que procesos que nos parecen positivos do punto de vista da conxunto da sociedade se están dando ou que experiencias. Dito de outro modo, máis que pintar nun mapa precioso como nos gustaría que fora a paisaxe, tratar de ir dando pasos cara adiante. E terceiro, e ligo a isto, eu son partidario de darlle cada vez menos importancia aos textos legais xenéricos e moito máis ás políticas realmente aplicadas. Por exemplo, podemos sacar unha lei da paisaxe, que xa saiu fai anos, un catálogo de paisaxes, e permitir que a planificación real da xestión da maior parte do territorio siga sendo unha cuestión sectorial forestal. É o que estamos facendo. Eu digo, para que nos sirve unha cosa ou outra? Igual que se fora unha planificación exclusivamente agrogandeira en función das necesidades e dos intereses das explotacións lácteas. Pareceríame igual de inadecuado. Entón, eu doulle moita máis, creo que a forma de ir dando pasos cada diante, recoñecendo a complexidade do problema, é asumir un uso diversificado asociado aos tempos actuais, onde non se vai seguir recollendo a biomasa para a cama do gando, pero, en cambio, esa biomasa que crece e que se vai acumulando todos a arbustiva, si pode ter outros usos, onde hai funcións ambientais, recreativas, como espacio de ocio do rural, en concreto das terras de monte, que cando era rapaz non se valoraba porque, home, non estábamos para andar pensando a ver como estaba o monte arredor, e que hoxe a sociedade si dá un valor e necesitamos traducir eso en actuacións concretas, máis que en leis, en actuacións concretas. Non, sei que isto non responde a pregunta. E depois, na cuestión da pulverización da propiedade, e iso, o condicionante que supón, bueno, primeiro, iso non afecta aos montes veciñais que teñen un problema distinto. No caso das terras de propiedade particular, en concreto, o monte de propiedade particular, eu creo que o conxunto da sociedade galega ten asumido, isto pode parecer que vai contra as tradicións, que esas terras para a maior parte da poboación, polo menos para a miña familia, que tamén destes propietarios de 4 ou 5 veces, son un problema
máis que unha fonte potencial de ingresos. Distinto é se é un solar ou potencial solar, pero normalmente é antigua terra de cultivo, porque sobre todo se fixeron unha estrada asfaltada. Na medida en que iso é así, eu creo que hai condicións sociais para adoptar medidas máis proactivas, non digo contundentes, pero sí máis proactivas que non se limitan a dicir, bueno, creo unha figura que permite a agrupación voluntaria de fincas e que actúen, non. Non, porque iso non van ter un incentivo suficiente para agruparse. Si se poden crear figuras, e xa en algún momento funcionaron, figuras de agrupación cunha intervención desde arriba impulsando o proceso. Eu non digo que xa pezas máxicas, pero iso no caso das terras de monte particular. Non vou agotar todo o tema. Entón, eu diría, en torno a esas coordenadas, creo que nos achegaríamos un pouco máis a ir mellorando as cousas. Non o mundo perfecto pintado no PowerPoint, non? Gustaríame conectar estes dous conceptos que introduces, que é o da capacidade das comunidades para levar a cabo proxectos propios. Este concepto que non sei se te refires ao mesmo que a min, pero falas de políticas policéntricas, refiriste, entendo, a administración multinivel, cando hai moitos centros de poder, en Bruselas, Madrid, Santiago, e despois trátanse de levar a cabo subvencións no terreo local. Isto quería conectarlo co teu concepto sobre burocratización e, sobre todo, co que apuntaba María Dolores Domínguez García, porque pasoume o mesmo que ela, bueno, case o mesmo que ela fai unha semana, facendo unha entrevista nunha comunidade de montes, comentábame, xa non só no plano temporal, como comentaba ela, que che piden que fagas unhas podas no momento non que non as podes facer, senón que tamén tiveron outro problema, que era, no caso desta comunidade que estaba entrevistando, levaban certo tempo contratando traballadores para levar a cabo traballos de poda, de rareo, de creación de pistas. Eles justificaban a través das nóminas, os seus traballadores justificaban para recibir o diñeiro destas subvencións. De repente, ano 2011, concédenlle unha subvención, entregan todo o papeleo e cando xa lle tocaba de recibir os cartos de volta, chegalles desde Santiago que non poden concederlle a subvención porque neste momento Bruselas di que non se poden ter subvencións a partir da contratación propia. Entón, obrigan as comunidades de monte a contratar a empresas externas para poder xustificar estas subvencións. Polo tanto, xa non é só o feito de que non llo digan con anterioridade, senón que unha cousa que eu creo que todos deberíamos estar de acordo, que é o favorecemento da creación de postos de traballo a través das comunidades de Monteveciña e Mancomún, isto é todo o contrario ao desfavorecemento desto. A política multinivel, que é dende as administracións superiores, dunha forma ben argallada, podería axudar no local a darlle esta capacidade da que te falabas as comunidades para levar a cabo os seus proxectos, convírtese nunha fronteira ou nunha cortapisa para que elas podan traballar. Me parece moi interesante por ese concepto que introducías, por eso. Vale, temos Tiago Seara, pediu a... Ben, hai unha cuestión que desde 2016... Perdón un momento. Señora, he pedido la voz varias veces. Usted me está omitiendo. Perdóneme. Primero, no me falta el respeto. No, disculpe. La mano se la doy cuando le toca. Antes que vostede pediu a man 4 persoas. Entón, vostede foi o cuarto que pediu a man e pareceme unha falta de respeto o que está facendo. Parece unha falta de respeto a súa. Usted non está seguindo o criterio correcto. Se usted está aplicando o criterio intuito persoal, que non sei sabe o que significa, eu o critico. Sí. Muchas gracias. Básicamente estoy muy satisfecho de que se haya tratado el tema del paisaje en esta última tabla. Porque ayer tuve una intervención para preguntar sobre este tema, en la última mesa, y se me contestó de un modo francamente corto. Entonces creo, la cuestión es la siguiente. La diatriba que se pueda plantear en el ámbito local
sobre la intervención para una homogeneización paisajística, ¿a quién corresponde realmente? Yo preguntaba al ponente, porque no supo contestarme, si tendría que hacerse manu militari por parte de la administración, cosa que yo criticaba obviamente. Yo entiendo que tiene que ser una gestión propiamente de los concellos, ¿no? Claro, el problema se plantea cuando hay, digamos, un problema entre dos concellos colindantes. Supongamos que lo que se pretende en aras de unha, digamos, beleza paisaxística, pois é que haxa certa homoxeneización, non? Entón, claro, esta é a cuestión. Quen decide neses casos? Os catálogos de paisaxes, os atlas, etc., teñen unha función de tipo informativo moi válida, tamén como catálogo de montes, etc., pero o que non pode ser son vehículos de imposición. Eu penso que este tipo de cousas hai que deixalo precisamente a autonomía municipal. Era un pouco que quería reflexar. A Edelmiro queríalle plantexar unha cuestión puntual. Vamos a ver, sobre as propostas de actuación que vostede manexou. Fala de un novo equilibrio entre propietarios e usuarios. Tema xurídico 100%, que evidentemente tería que ser tratado pois como un pouco máis de profundidade. Como declaración de principios, como digamos que como desiderata parece magnífica. O que pasa é que a aplicación é un pouco complexa. Cando vostede dixo eso, a min veume inmediatamente unha referencia mental á Revolución Francesa. A Revolución Francesa fixo algo parecido. É dicir, unha revolución que basicamente pois era, vamos, foi burguesa 100%, pero que creou, curiosamente, no tema dos campesiños, pois unha revolución tal que os que eran campesiños convertíronse en servos realmente. Entón, esa, digamos, homoxeneización que vostede habería que facela moi ben, e sobre todo con textos xurídicos, porque a referencia que se fai a omisión de burocracia, etc., estamos todos de acordo con ela, pero a parte legislativa é fundamental. Eu non sei se a mellor estou falando porque sinto un pouco afectado polo tema, pero creo que non se pode omitir así de un plumazo as cuestións de tipo legal. Despois, sobre os novos incentivos e tal, e xa remato, sobre os novos incentivos, digamos, a conxunción deles ou a unificación deles, é unha pura desiderata. O que coñece un pouco a administración, e supoño que vostede a coñece, sabe que a multiplicidade de cousas e tal non se suprimen do día á noite. Nada máis, gracias. Bueno, breve, pero trato de que se responder directamente ás dúas cuestións que plantexa. Cando falo de novo equilibrio entre propiedade e usos, ou entre dereitos asociados á propiedade e dereito de uso, no fondo estou aplicando, eu creo que os principios da Iglesia Católica, que é a función social da propiedade. A miña radicalidade chega, o meu radicalismo chega até aí. E en como leválo a cabo? Pode haber elementos que impliquen cambios no marco legal, nunca, desde logo, no marco constitucional, por ir diseccionando, é dicir, a limitación dos dereitos asociados á propiedade en función da función social da propiedade, algo recoñecido constitucionalmente, pero máis que cambios legais, eu creo que o avance nesta dirección plásmase en medidas ou de rango legal menor ou en políticas realmente aplicadas. Por exemplo, se hai unha ordenación efectiva de usos do solo onde se establece para que aptas cada tipo de terras, estamos poñendo por diante o uso adecuado da terra por encima dos dereitos de propiedade, na línea do que eu digo. Si se crea unha figura como xa houbo e tuvo todos os controles legais, que eran as antiguas unidades de xestión forestal, e, no fondo, a Sociedade de Fomento Forestal que o actual goberno da Xunta creou no seu lugar, están camiñando na mesma dirección. A última regulación da Sociedade de Fomento Forestal permite que, se nun perímetro hai unha maioría de propietarios que teñan un proxecto de ordenación dese monte e queda no medio unha minoría, e o proxecto maioritario establecese para o conxunto do perímetro. Eso está en normas aprobadas. Se un lee as recomendacións, de momento son recomendacións, habrá que ver en que medidas se levan a cabo, que acaba de aprobar
de sair, acaba de aprobar o Parlamento Galego, derivados da comisión que se creou polo tema dos incendios e a política forestal, non vou entrar en detalle, cosas que parece que van na línea correcta, outras nas que non estaría tan de acordo, pero en conxunto marcan moitos cambios, moitos pasos xusto nesa dirección de modificar o equilibrio entre propietarios e usuarios. Entón, eu creo que é moito máis cambios graduais nas políticas realmente aplicadas e nos incentivos que non un gran cambio legal e para nada revolucionario. Iso dos incentivos é certo que a administración ten, digamos, moitos ámbitos de actuación. Pero iso non fai imposible a coordinación. Eu non vou falar aquí da miña outra vida, que ademais é máis de 10 anos, cando si tive experiencia directa de xestión, pero podo asegurar que é perfectamente factible o de coordinar o tipo de incentivos. Polo menos non conceder incentivos en sentido totalmente contraposto. Por exemplo, non é lóxico, e vou poñer un exemplo que non é dos típicos, non é lóxico que eu, por un lado, este fomentando instalacións de turismo rural e ao mesmo tempo pegado a esas instalacións granxas de porcos. Porque vou ter un problema. Vou ter un problema. Entón, terei que organizar, non pode ser que no mesmo ámbito, ou pretender un uso recreativo do territorio en zonas densamente poboadas como é todas as rías baixas galegas, ao mesmo tempo que permito que se creza de forma incontrolada o espacio arbóreo até a porta das casas, principalmente eucalipto. Entón, eu creo que ese tipo de cosas sempre pode quedar imperfeccións, pero o problema que temos actualmente é a nosa cultura e concluo xa, a nosa cultura é que cando hai un problema, eu creo que será o sur de Europa. De logo, en toda España haina e en Galicia tamén. Cando hai calquer problema importante, a nosa solución é unha lei. Vamos a aprobar unha lei, outra lei, outra lei. E hai moita menos vixiancia social, eu digo, somos corresponsables todos os cidadáns, por en que medida iso se traduce en decisións concretas e nas políticas realmente aplicadas. Eu cada vez dolle menos relevancia aos grandes marcos legais e máis as políticas realmente aplicadas. Sei que isto non responde a toda a complexidade das cuestións que plantexa, pero dentro da miña imperfección intentei responder. Moitas gracias, presidente de mesa. Eu quero declinar facer a miña pregunta en aras de que outros que están ordenadamente esperando a intervención podan facela. Moitas gracias. Non, a túa era a primeira. Declino para non... Non hai máis pedidas ya. Ben, a realidade que ten os montes en este momento en Galicia ten moi ben expostas desde o punto de vista geomorfológico, situación, estado, normativa, etc. Pero hai unha cuestión que se agrega a todo este debate, a todos estes procesos sobre a formalización e a definición da paisaxe, que é a Lei do Patrimonio Cultural de Galicia do ano 2016, que é obrigado a poñelo aquí porque estamos na Casa do Consello da Cultura Galega, un organismo asesor e de informativo vinculado, como sabedes todos, nada menos que ao Estatuto de Autonomía, máis aló do legislativo. Pero hai esta cuestión é a definición, ese discernimento físico, espiritual ou inmaterial e real, inmaterial, que é a creación da figura do paisaxe cultural. Desde unha perspectiva non territorial, non administrativa, sí, de outra maneira, e urbanística. É o paisaxe cultural, unha definición moi clara con un artículo da lei que onte falábamos de él. Eso, de logo, tanto a todos vostedes que estades facendo traballos moi interesantes por a exposición que están aquí, faltalles entonces entender esta realidade legislativa, normativa, pero que supo capturar unha realidade que é a do paisaxe cultural. Entonces, como vamos a facer en esta cuestión de seguir adelante con este planteamiento? De acordo? A pregunta... Bueno, yo quiero hacer una intervención que tal vez tiene relación con varias de las cosas que han salido aquí. Paso galego.
A maior parte do traballo que eu teño feito en contacto coa administración está relacionado cos hábitats de protección prioritaria e creo que hai cousas que plantexan similitudes, inda que non sexa o mesmo que as paisaxes culturales, que é un tema que tamén me interesa moito, nas respostas que os entes legisladores, creo que a calquer escala, da mesma Europa que os municipios, soen ter. E as preguntas básicas que queremos conservar, que queremos preservar, cal é o estado de referencia. Normalmente a resposta é unha foto fixa. Alguén decía a intervención antes, si vamos a poñer incluso ata a cor que debe ter a miña porta, entón, que é o obxectivo a conservar? Que é o que queremos que se reflexe? Isto nos hábitats de protección prioritaria é prácticamente o mesmo. E a miña resposta eu daría, a miña opinión, ten que ver moito co que se plantexou hasta agora aquí. O que temos que preservar son os procesos e as dinámicas. O que temos que preservar é aquilo que fai resiliente unha paisaxe ou fai resiliente un hábitat e os seus servicios. Eso é o que temos que preservar. Pero a dinámica ten que estar incluída. Non podemos simplemente decir isto que hai hoxe ou era o que había fai 40 anos e isto o que queremos ter para hoxe e para dentro de 100 anos. Eso é imposible. É un imposible. Non é posible de ter as dinámicas. E estou tamén de acordo en isto, por suposto, son moi afín ao término paisaxe cultural, porque a miña visión é que o que nós vemos é realmente, prácticamente en toda Europa, é unha paisaxe cultural. Non hai forma de entender o noso territorio, non hai forma de entender o que somos sin ter en conta a historia acumulada no tempo de esas transformacións que teñen ocurrido. E algunhas son moi recentes, ou como decía Dion, non respostan a mesma velocidade unhas que outras. O seu nivel de resiliencia é distinto. Pois xa sei que é unha especie de rogo para tirar no peto dos desexos, pero creo que as políticas o que teñen que dar un cambio radical e non intentar preservar fotos fixas, sino intentar preservar as dinámicas e como se poden recuperar esas dinámicas e os procesos. Hai simplemente, totalmente de acordo, engadir que precisamente para cambiar esa preservación de fotos fixas e facer un pouco leis nese sentido, sin ter en conta as necesidades, as problemáticas ou a mesma diversidade que comentabas ti antes, é necesario empezar a facer leis que se sean realistas, é dicir, que teñan en conta a realidade, neste caso, das paisaxes, a xente que as habita, as necesidades e a economía, non? Daí, un pouco como comenzábamos esta mesa, que era a proposta que facían onte, a necesidade de incluir determinadas miradas e determinadas maneiras de xestionar desde a administración por unha parte e das comunidades locais por outras, non? Non sei se alguén quere preguntar algunha cousa máis. A mesa quere comentar algo? Pois son as 2 da tarde, creo que cumprimos o horario e vamos clausurar as jornadas. Moitísimas grazas aos participantes da mesa e, por suposto, os participantes da xornada de hoxe. Se vos parece ben, nun momentiño clausuramos damos por rematada
cheta ao Consello e xa pechamos, vale? É cuestión dun minuto. Ben, bos días a todos de novo. Chegamos ao final desta xornada, que espero que fose frutífera e que estivesen tan a gusto que non tiñan ninguna vontade de marchar. Pero, en todo caso, nós imos dar por clausurada a xornada despois de que fale, en primeiro lugar, Perfecto Saavedra polos organizadores, logo falará de Rebeca Blanco como coordinadora da sección de patrimonio e eu direi unhas breves palabras simplemente para rematar. Bueno, pois eu tamén vou a ser moi breve. É difícil facer unhas conclusións de todo o tratado. Eu non realmente renuncio a facelas, xa que o tema de montes, territorio e paisaxe, pois é, como se viu nas diferentes exposicións, moi complexo. Por unha parte, hai montes, o monte como territorio e como paisaxe. E, por outra parte, é a cuestión do monte que pode tamén abordarse desde outros puntos de vista, non? Como así se fixo. Pero creo que, bueno, os temas tratados foron moi variados, desde plantexamentos de tipo xeral, moi vinculados á cuestión do patrimonio, como a intervención que fixo onte Iago Seara, ao do monte como soporte dun rico patrimonio arqueolóxico, amenazado hoxe a veces por políticas moi vinculadas á dependencia forestal, estudios de caso, como que vimos nos Ancares, que, sin embargo, poden estenderse a outras partes de Galicia. O caso dos Ancares, que foi tratado onte hoxe, non? Será da montaña, non? Pois é un tema que se ve, bueno, moita relación co monte, ademais con territorios poboados, non? Ou centrados no territorio, pois o impacto que teñen as obras públicas, non? Como se desarrollou onte. E logo tamén todo o problema, que é un problema fundamental, non? Que se tratou en gran parte esta mañá, que é o problema de, non? Que facer, non? Que políticas facer, non? Porque podemos facer diagnósticos, ver a situación anterior, a situación actual, pero que solucións hai que tomar, non? Con respecto ao territorio, concretamente logo con respecto aos montes, do que por unha parte está en el territorio, pois eso creo que é unha cuestión complexa, inda que é de logo moi complexa, moi difícil, pero eu asumo as propostas as posicións de Delmiro, que é un gran coñecedor deste tema, é que non podemos, digamos, que volver atrás, non? Volver atrás, porque non vamos ver os carros de bois, temos que asumir, non? Que hai moitas realidades que hoxe son casi non irrevertibles, como o descenso da poboación rural. Entonces, hai que ir a novos paradigmas ou a novas medidas que teñan en conta o que se pode facer, non? Pero, bueno, digo, son cuestións moi complexas e moi variadas,
Eu creo que de todas elas, pois, o público pode ir tomaría nota. As exposicións a veces houve que abrevialas pola propia complexidade dos temas expostos. Están colgadas as que non están estarán colgadas por completo, non, completas na página web do Consello, poden revisalas, repasalas, etc. Eu, por unha parte, estou satisfeito de como se desenvolveron dos ponentes, do público. Polo mesmo, eu reitero un agradecemento ao Consello da Cultura, a institución que é responsable deste acto, que xa foi noutras ocasións, neste aspecto xa son unha institución moi acolledora e xenerosa, os ponentes, os participantes, a mesa redondas e ponencias, a todo o público, non? Xa que dicía onte que se non hai público, non, a xornada non teñe sentido, entón espero que fosen de proveito para todos. Quero facer unha mención tamén nominal, a parte do Consello en xeral, especialmente representado aquí pola súa presidenta, unha mención nominal a José e a Rosa, que se encargaron, digamos, que da intendencia. Os ponentes e comunicantes terán a proba da súa eficacia, eu xa a coñecía, e xa teño dito noutras ocasións que non digo que superáronse porque non teñen xa moito para onde superarse, non? Así que gracias a todos, nada máis. Moitas gracias. Bueno, eu non vou a repetir o que xa dixo Pejerto en relación aos agradecementos, pero sí creo que como coordinadora da sección de patrimonio, por suposto agradecer a Iago e a Pejerto especialmente, facer este tipo de iniciativas, sobre todo nun tema como este, como a temática o ano pasado dos montes comunais, este ano do Monte Territorio e Paisaxe, porque creo que é un aspecto transversal a sección que a nos atañe e tamén a outras seccións. En ese sentido, voulle lanzar un desafío a Pejerto, que creo que neste momento, un pouco na liña do que falábamos onte, da necesidade de entrar noutra etapa de reflexión, de que facer, creo que puseronse moitos aspectos en riba da mesa que debemos ter en conta, non só en relación á temática dos montes como elemento identitario, cultural, etc., e da propia paisaxe, senón como, estamos nelo de feito, como regular este tipo de elementos. É curioso que saíra antes a Lei de Patrimonio cando ainda non tiñamos unha figura de paisaxe cultural, a Lei, de paisaxe, cando non tiñamos a figura como tal recollida na Lei de Patrimonio, de feito é posterior a súa saída. Entonces, son precisamente estes desaxustes os que fan que en parte as leis vayan por un lado, mentras que as realidades van por outro, non? Entón, creo que deberíamos facer o esforzo de intentar sistematizar o que se fixo o ano pasado, o que se fixo este ano, non só para publicalo, porque en parte os textos en modo de audios os tedes na web, pero sí a partir de aí extraer ideas, extraer liñas de traballo para seguir acollendo dentro do Consello, das actividades do Consello, a temática de paisaxe, que creo que é fundamental. Non vou a decir que é o elemento total do patrimonio, pero en certo modo sí o é. Sí o é. É dicir, non solamente como materialización das prácticas culturais, neste caso, das comunidades en Galicia, en outros lugares, evidentemente, sino tamén como soporte, como expresión do que somos e do que seremos no futuro, non? Creo que hai ideas importantes que saíron como a necesidade de introducir a modernidade, como facemos eso, como loitamos contra as novas formas de abordar o territorio e de entender a paisaxe, e creo que é o noso deber como sección e dentro do Consello seguir un pouco nesta liña, non? Entón, intentaremos ver como a partir de aquí podemos continuar con esta temática. Moitísimas grazas, por suposto, ao Consello por acoller a actividade e, como sempre, a vos por estar aquí, porque senón estas cousas non teñen sentido. Gracias. Moitas grazas.
Eu reitero os agradecementos deles e tamén os xa fixen onte a todas as persoas participantes, pero vou me dirixir especialmente ao público, non? Porque nada do que facemos ten sentido se non é para trasladarlo a outros. O sea, por un lado, o público asistente que acude de maneira diversa, pois hai moitos públicos diferentes, con moitos intereses diferentes, con moitas motivacións tamén diferentes, segundo o tipo de actividade, mesmo as propias actividades que organiza esta mesma sección de patrimonio teñen públicos diferentes dependendo da temática que toquemos, pero ese público que a parte de aproveitar persoalmente no que mellor lle conveña da actividade en concreto é casi sempre un público con capacidade para trasladar a outros ámbitos, os ámbitos da súa profesión, da súa investigación, da súa posición como docentes, ou que sexa, trasladar a outros lugares, por lo tanto, capilarizar o novo coñecemento que se verte neste tipo de xornadas de maneira plural entre todos os que participan para que teña, sexa semente de algo máis no futuro, non? Da mesma maneira que nos diriximos a través de vostedes, realmente o tecido da sociedade galega, tamén a nosa vontade de trasladar, polo menos, algunhas conclusións que teñen algunha responsabilidade na gobernanza deste país. Pero, de alguna maneira, tanto os que teñen responsabilidade na gobernanza como os que somos xente de máis de a pé, de día a día, nas nosas profesións, nos nosos postos de traballo, sempre temos algo de positivo que facer para que realmente o conxunto da sociedade e a súa cultura en particular vayan para adiante, non? Con respecto á sección, aproveitando que teño aquí a 3 membros destacados da sección, sobre todo a súa coordinadora, debo decir que é moi activa a nosa sección de Patrimonio e Bens Culturais, que a pesar do inmenso océano de competencia que supón isto do patrimonio material e inmaterial, etcétera, eles atenden a moitos fíos moi diferentes e, además, con unha capacidade de iniciativa e de organización de actividades que, sendo diferentes todas unhas das outras, sempre concitan interés. Realmente, para nós é moi satisfactorio desde a presidencia, desde a executiva, ver que é un público que vai cambiando, pero sempre hai un público importante en número, en interés, en capacidade de intervención nas propias xornadas e de traslado delas cara afora, non? Por iso, algúns dos presentes quizás estean interesados en saber, non vou lertes toda a programación que queda daqui a fin de ano, ainda que só quedan 3 meses, parece que nos quedarán anos, simplemente as máis inmediatas son, e Rebeca, corrixirame se me equivoco, o día 31 temos unha das xornadas de in situ en Ferrol. In situ é unha actividade programada para ir in situ a reflexionar sobre a intervención na recuperación dos núcleos urbanos das principais cidades de Galicia e norte de Portugal, que depois da de Ferrol, que o día 31 ainda seguirán en datas próximas a de Braga Guimarães, a de Ourense, etc. Quer dizer que é unha actividade que xa comezou en Vigo outro día e que cabalga entre este último trimestre do ano e o inicio do ano que ven entre Galicia e norte de Portugal. Pero de maneira inmediata, sin coller aínda moito folgo, o día 6 e 7 teremos aquí a xornada en relación co patrimonio dos ríos, que tamén, é un universo tamén moi especial, con un interese moi múltiple para moitos, e os días 8 e 9, outra xornada importante, aquí tamén en Santiago, de patrimonio e fronteira, que de novo cabalga entre Galicia e Portugal, porque é unha actividade que celebramos en colaboración con a Universidade do Miño e co amparo ou aprobación, ou non sei como decir, da CPLP, porque entra dentro das actividades que desde o Consello programamos desde que somos observadores consultivos da Comunidade de Países de Lingua Portuguesa. Por tanto, quedan convidadas a estas 3 inmediatas, que son nos próximos días. Xa dixen que non iba a ler todo o calendario, porque ao longo de novembro e ao longo de decembro ainda terán máis. Todas elas, insisto, sempre son moi interesantes, hai que esperar que as próximas tamén o sexan, porque temos probadas mostras da nosa confianza na sección e na súa coordinadora. Moitas gracias, espero que disfrutarán desta, espero que teñan ganas de xantar. E, en todo caso, que volvan, porque esta será sempre a súa casa. Moitas gracias.